Moitas grazas, moi bo día. Permítanme empezar trasladando todo o afecto ás persoas que perderon un ser querido no medio desta pandemia, porque sabemos que a dor é sempre moita, pero máis nunhas situacións tan difíciles, e tamén enviarlle unha mensaxe de ánimo a todas as persoas que están neste momento loitando contra o coronavirus, ben sexa nas súas casas, ben sexa nos hospitais, ben sexa en residencias, e desexándolles que teñan unha pronta recuperación. Antes de abordar a súa intervención, señor Almuíña, eu quero destacar o desleixo do presidente da Xunta co Parlamento de Galiza. Un presidente que está ausente no medio dunha crise sen precedentes. Feijóo escapa do Parlamento cando a democracia é máis necesaria que nunca ante unha situación excepcionalmente grave. Non se pode gobernar Galiza desde as pantallas da TVG. Este país non pode ter un telepresidente que imparte homilías desde a televisión pública case a diario mentres nega as explicacións no Parlamento e se nega a someterse ao control da Cámara, até o extremo de que o Partido Popular non permite que se tramiten as solicitudes de comparecencia que facemos os grupos da Cámara. E lamento ter que decir que nestas circunstancias o telepresidente Feijóo decidiu aproveitar a crise do coronavirus de xeito partidista e converter a televisión pública que pagamos todos os galegos e galegas na súa canle de propaganda. Unha TVG convertida máis que nunca nunha caricatura. Con razón, os traballadores e as traballadoras dese medio levan xa 100 venres negros. Fíxense, desde a declaración do estado de alarma o pasado 14M, o telepresidente Feijóo compareceu 19 veces na TVG. Desde esa data só compareceu unha vez no Parlamento de Galiza, a sede da soberanía popular. E vou citar o que di o xefe de filas do Partido Popular, Pablo Casado, decía estes días: nos resímenes bananeiros estílase a propaganda pública en televisión para culto do líder, pero nas democracias parlamentarias as mensaxes á nación diríxense desde o Congreso. Pois ben, segundo esta doutrina Casado, Feijóo actúa como se estivera nun réxime bananeiro e Galiza merece un presidente que actúe como nunha democracia avanzada. Por iso, desde o BNG entendemos que o presidente da Xunta debe de comparecer no Parlamento, como reclaman, por certo, o Partido Popular noutras latitudes, que debe facelo unha vez a semana mentres dure a crise para recoller as ideas, as propostas e, por suposto, tamén as críticas constructivas que queremos facer desde os partidos políticos, concretamente, que estamos facendo desde o BNG. E debe de facelo, ademais, para acoller a man tendida que lle ofrecemos desde o primeiro día desta pandemia. Desde o BNG ofrecémoslle sumar para colaborar, para unar vontades, para aparcar diferencias e remar na mesma dirección co obxectivo de saír da crise canto antes. Transmitímoslle á Xunta e ao seu presidente o noso apoio para que puidese tomar as decisións necesarias desde o máximo consenso político posible e facer chegar á Xunta propostas constructivas que axudasen a dar unha mellor resposta institucional á crise. Mais desde aquel ofrecemento, ningunha soa medida adoptada polo Goberno galego foi acordada polas forzas políticas. E o que reclamamos é que aínda está a tempo de rectificar e que o primeiro paso é comparecer nesta Cámara para exercer como presidente de Galiza e aparcar todo oportunismo político. Ben, e señor Almuíña, en relación á súa comparecencia, desde o BNG o primeiro que lle queremos pedir é modestia cero e triunfalismo cero. E digo isto porque non hai motivos para ningún tipo de triunfalismo no medio dunha pandemia que deixa máis de 470 persoas falecidas e que deixou ao descuberto os problemas que se lle crea a unha sociedade cando se opta pola privatización e polo desmantelamento da sanidade pública. E hai un feito que é evidente e que recoñecelo sería moito mellor para poder actuar ben en futuras pandemias. E que a este goberno da Xunta de Galiza, igual que o resto de gobernos do noso entorno, a crise do coronavirus collounos co pé cambiado, non houbo previsión, non se entendeu que a alerta que estaba lanzando a OMS a finais do mes de xaneiro fora ter o impacto que tivo na nosa sociedade, e mesmo cando o coronavirus empezaba a verse, pois, por exemplo, en Italia,
non se actuou coa necesidade que se tería. E mesmo en Galiza o goberno galego tivo máis tempo que outros gobernos, porque o virus aquí chegou máis tarde, pero perderon días valiosísimos sin actuar, sin anticiparse e sin reclamar medidas que terían evitado que a situación fora tan grave como a que vivimos, porque de ter o goberno galego solicitado pois que se pechara Madrid no seu momento e que se blindara Galiza, teríamos unha situación sanitaria moito mellor. Sin embargo, este goberno non quixo facelo. Da mesma maneira que decimos que non pode falarnos de que hai previsión e anticipación cando vimos ao longo desta pandemia, cando estamos vendo aínda agora como hai problemas para ter guantes, mascarillas, EPIs para afrontar a epidemia. Hoxe mesmo, señor conselleiro, vemos que ese é un problema. Se non, nas residencias de maiores, por exemplo, non teríamos a situación que temos. Se houbera previsión e anticipación, habería protocolos claros desde o principio e non protocolos que van cambiando ou que aparecen ao final da pandemia. Se houbera previsión, habría os test suficientes para poder facer probas masivas á poboación. E o certo é que se fixeron tarde. E gustaríanos tamén, señor conselleiro, que nos explicara por que non se está utilizando toda a capacidade que temos en Galiza para poder analizar esos test, porque as universidades ofreceron os seus laboratorios, o que daría moita máis capacidade resolutiva e non se está facendo neste momento. Se a Xunta de Galiza tuvera previsión, pois estou segura que ao longo destes 11 anos non tería recortado o número de camas en hospitais, porque fíxense, recortaron máis camas nos hospitais ao longo destes 11 anos das que se iban a instalar nese IFEMA. E teño a convicción, señor conselleiro, de que vostede se arrepinte terriblemente daquelas palabras nas que nos decía que as camas son importantes nos hotéis e non tanto nos hospitais. E, desde logo, se houbera previsión, non teríamos focos de contagio tan importantes como os que temos nas residencias de maiores. E estas son as cuestións ás que vostede nos debería de dar resposta, debería de decirnos que van facer, porque sigue habendo problemas sanitarios, señor conselleiro, nas residencias de maiores. Tempo habrá de falar da irresponsabilidade de ter privatizado unha boa parte dese sistema de residencias. Pero mire, está habendo problemas, por exemplo, en Celanova. Estos últimos días devolveuse por parte do CHOU un positivo a esa residencia e sabemos que non se atendeu nin se interviu esa residencia desde o punto de vista da administración. Que fallou, señor conselleiro, na administración sanitaria para que non se atendera debidamente o problema que se podía dar sanitario nas residencias? Terá que vostede decirnos por que non se anticipou e por que non había protocolos claros, porque era evidente que se iba a ser un foco de contagio e que había que tomar medidas excepcionais. Por que non adoptaron a medida de intervir todas as residencias privadas e poñerse a fronte no medio desta crise? Porque está claro que aí o contagio foi maior. Facerlle test a todos os residentes e a todo o personal desde o inicio. Ten que haber, desde logo, unha maior e mellor atención para as persoas nas residencias. E nós queremos insistir, estamos vendo que ese modelo de concentrar nunhas residencias en dúas residencias o coronavirus quizáis non foi a mellor aposta, e a opción pola que debería de decantarse neste momento a Xunta é a de trasladar aos centros hospitalarios a todas as persoas maiores usuarias dunha residencia que se vexan afectada polo coronavirus, porque non hai nada que o impida e, desde logo, está claro que van a ter un mellor trato nun hospital que nunha residencia á hora de poder enfrentar a súa situación. No ámbito, ademais, sanitario, sigue habendo moitos problemas. Sigue habendo centros onde denuncian inseguridade e risco de contagio por falta de material. Preocúpanos tamén, señor conselleiro, que non se teñan retirado a día de hoxe todas as máscaras que viñeron defectuosa, porque eso está incrementando o risco. Acaba de mandarme agora mesmo unha persoa da Sanidade de Ourense unha proba gráfica de que seguía habendo algunhas máscaras sin retirar e que, polo tanto, teñen que realizarse. E hai, desde logo, que reforzar moito todo o que ten que ver cos cadros de personal. Nestes últimos 15 días a Consellería tuvo que rectificar en dúas ocasións decisións que, desde o noso punto de vista, eran erradas, non? Como
cesar aquela persoal eventual que estaba contagiado por coronavirus ou rescindirlle contratos a persoal eventual, a pesar de que estábamos en medio dunha emerxencia sanitaria. Parécenos ben a rectificación, pero o simple feito de que iso pase é grave, e o que está denotando é o grave problema de precariedade que sigue existindo na sanidade pública, e, por o tanto, hai que tomar de inmediato todas as medidas para garantizar a protección, garantir contratación digna para ese persoal e tamén abordar dúas cuestións de futuro que nos preocupan. A primeira non fixo mención, ou polo menos eu non llo escoitei, que vai facer a Consellería nun ámbito de saúde pública como é o das máscaras. Parécenos que nese tema non poden poñerse de perfil. Por lo tanto, nós o que lle pedimos á Xunta é que faga un protocolo para que as máscaras sexan obrigatorias en Galiza unha vez que se poña en marcha o desconfinamento e que se distribúan de xeito gratuito por ser unha cuestión de saúde pública. E a segunda cuestión que nos preocupa é o futuro. Deixaron vostedes a atención primaria do noso país no chasis e agora vai a ter unha sobrecarga moi importante. Unha sobrecarga onde se necesita reforzar personal e reforzar medios, porque non se pode atender unha presión maior ou unha atención que vai a ser moito máis complexa, non como a que pode darse mentres dure o estado de alerta sanitaria por problemas de coronavirus, sin reforzar personal e sin reforzar os medios que conta a atención primaria. Por iso lle reclamamos que poña en marcha un plan de atención primaria dotado como mínimo de 200 millóns que permita reforzar o personal. Teñen que abrirse todos os centros de atención primaria, salvo por motivos moi xustificados. Creemos que o personal de atención primaria non debería de utilizarse para realizar actividades hospitalarias e, desde logo, sigue sendo importante a súa labor, porque, e remato, presidente, porque a marxe desta cuestión do coronavirus sigue habendo moitas persoas enfermas que necesitan do seu médico ou da súa médica. E remato, se me permite o presidente, con noso recoñecemento precisamente o personal sanitario. O noso aplauso desde as ventás, pero tamén desde este Parlamento. Moitas grazas.